O Pleno ribeirense aprobou in extremis o convenio con Augas de Galicia para que o Concello asuma a xestión integral do sistema de saneamento do municipio. Hoxe era data límite, posto que se non houbera acordo, a Xunta comezaría a asumir a xestión da Dar de Couso a partir do 1 de febreiro. A aprobación do acordo foi posible grazas ao cambio de sentido do voto do PSOE, que apoiou a iniciativa do Goberno, mentres que BNG e Sumar Ribeira abstivéronse. O noso posicionamento pasaba polo asentimento dos veciños afectados. Extremo este que quedou patente en dita reunión do día de autos, amosando o seu interés porque funcione a infraestructura óptimamente. O BNG quere que a xestión da depuradora sexa municipal, porque creemos que unha xestión directa por parte do Concello vai ser máis beneficiosa non só para as arcas municipais, senón tamén para ter o control da infraestructura. Insisto en que isto hai que contemplarlo como todo un sistema e a verdade é que neste moderno e complexo sistema había un presuposto inicial que nin se contemplou gastar todo ese presuposto inicial e non se pode deixar alá a hora de encaixar neste sistema as instalacións de saneamento existentes. O Partido Independente do Barbanza votou en contra, alegando falta de tempo para estudar toda a documentación da auditoría externa. Nós non vamos a apoiar porque, sin ter estudiado os papeles, non vamos a emitir un voto favorable. Tras a aprobación do convenio, a Corporación deu luz verde á ordenanza fiscal que regulará a taxa de saneamento. Finalmente, suporá un incremento de 71 euros ao ano, fronte aos preto de 100 da proposta inicial. Aínda así, as arcas municipais deberán asumir un déficit de 280.000 euros. Iso fai que este ano, redondeando, o Concello teña que asumir un coste negativo de 281.000 euros. E quero significalo aquí, porque despois falamos de tarifazos, despois falamos de moitas cousas. A medida incorpora as bonificacións para os colectivos máis vulnerables propostas pola oposición.